acouga. Moi pronto todo vai volver á normalidade. Non quero volver àquela normalidade. Non estou moi certo do que quero, pero ben sei o que non quero. No meu espello non hai lugar para un mundo feliz, para pílulas de realidade ou para contos de criadas. Non vexo espellos negros, Fahrenheit 451, ni Walden 2. Non hai ningún regreso a 1984. Non se trata de desposuídos, de fundacións ou de xogos da fame. No meu espello hai utopías, pois claro, mais non distopías con cada vez máis tintes de realidade. E se fose posible ver a realidade a través dun espello diferente? Bicos, mancheas de bicos de nata, de xeado, de chocolate, de auga de mar, milleiros de bicos de mel, agarimos, apertas, achuchóns, mecos, a ti, a él, a nosotras, a todos. Bicos.